Por todo isto, os orzamentos da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda consolidan o crecemento xa experimentado nos últimos exercicios e volven a medrar unha vez máis. De feito, estamos ante o maior orzamento da Consellería na última década, que inclúe 262,3 millóns de euros para as direccións xerais da Consellería, o Instituto Galego da Vivenda e do Solo e o Instituto de Estudios do Territorio, fronte aos 213,3 do ano anterior, o cal supón un incremento do 23,4%. Co que somos a Consellería que máis medra nos orzamentos previstos neste ano 2022. O que demostra as claras o compromiso deste Goberno co medio ambiente, co territorio, coa vivenda. A este total hai que sumarlle os máis de 179 millóns de euros cos que contarán as sociedades públicas e o consorcio dependente da Consellería, ESOGAMA, EAPLU e Xestur, e os 3,4 millóns de euros dos que disporá o consorcio do Casco Vello de Vigo, que na Xunta e a Xunta ostenta o 90%. En total, falamos de 445,3 millóns de euros para as políticas autonómicas de medio ambiente, territorio e vivenda. Supoñen un incremento de 72 millóns de euros e, en tantos por cento, un incremento de 19,2% máis que o ano anterior. Con este esforzo orzamentario, afrontamos un exercicio na cal imos actuar en 4 piares básicos. O primeiro, o acceso á vivenda e un pulso definitivo da rehabilitación, coa sostenibilidade como eixo. O peche do círculo dos residuos, o reforzo da protección do medio natural e a biodiversidade, así como a aposta polo urbanismo responsable e a conservación da paisaxe. Na nosa aposta por favorecer o acceso á vivenda, o vindeiro exercicio faremos un especial esforzo que vai dirixido á mocidade galega, aqueles homes e mulleres de menos de 35 anos, co que queremos contribuir para que eles poidan acceder a un novo fogar, ao seu fogar e independizarse. E nisto consideramos que será clave unha medida que deseñamos e que imos a implantar sendo pioneiro este novo exercicio, o ano 2022. Así podo avanzarlles que por primeira vez a Xunta concederá avais para a compra da súa primeira vivenda aos menores de 35 anos. Grazas a esta medida, avalaremos o 15% do crédito e asinaremos convenios coas entidades financeiras que se comprometerán a conceder o 100% da hipoteca. Esta medida, a que imos destinar unha cuantía de 5 millóns de euros, servirá para que os mozos e mozas galegas teñan, por fin, unha oportunidade real, unha oportunidade máis para mercar a súa primeira vivenda. Quero destacar, ademais, que esta medida é compatible con outras axudas que ofrece a Xunta para a mocidade, para que adquira a súa vivenda. Entre elas están as axudas para mercar vivendas en concellos de menos de 5.000 habitantes, en centros históricos, que suman, para o ano 2022, un total de 1,7 millóns de euros. Grazas a estas axudas, xa 500 mozos puideron empezar o seu proxecto de vida. Presentamos hoxe o maior orzamento destinado á rehabilitación na última década. Incrementamos en máis de 40 millóns os fondos destinados ás actuacións de rehabilitación, o que supón o dobre, pasando de 37,5 millóns de euros no ano 2021 a 75,25 no ano 2022. Sin dúbida, un dos programas estrelas continuará sendo o Resurbe, que está dotado con 10 millóns de euros. Unha partida que inclúe actuacións de compra de inmobles e rehabilitación en centros históricos, caso de Ferrol, Betanzos, A Coruña, Mondoñedo, Ribadavia, Tui, Lugo, Ourense, Viveiro ou Vilalba. E contemplamos unha nova oferta pública de adquisición no ano 2022 para aqueles concellos que avanzaran na declaración de área Resurbe. Neste ano, mantemos varias líneas de axudas que tiveron éxitos en anos anteriores, como son as axudas a concellos para a rehabilitación de vivendas de titularidade municipal, que estarán dotadas de 2,1 millón de euros. Un programa gracias ao cal sumamos xa 172 vivendas municipais rehabilitadas por un importe de 6,3 millóns de euros. As axudas para a rehabilitación enerxética en edificios existentes estarán dotadas no vindeiro exercicio con 9,4 millóns de euros. Nos últimos anos concedemos un total de 2.000 axudas por un total tamén de 35 millóns de euros. As de rehabilitación de infravivenda municipal permitiu rehabilitar ato de agora 117 inmobles
por un importe de 1,4 millóns de euros. E o Fondo de Cooperación con concellos para actuacións de rehabilitación cuya dotación inicial era de 10 millóns de euros e que vimos de incrementar recentemente ata os 20 millóns de euros. Un fondo gracias ao que xa se puxeron en marcha medio cento de actuacións por un total de 13 millóns. Somos conscientes de que os concellos son os nosos aliados na posta en marcha da vivenda, polo que decidimos reforzar esta medida habilitando un segundo fondo de cooperación e esta volve a ser unha novidade nestes orzamentos que permita aos concellos adquirir ou promover vivendas novas. E continuando con este esforzo en rehabilitación, investiremos 17,8 millóns de euros en 6 novas líneas de axuda. Entre elas, quero salientar a línea de axudas que vai destinada a concellos de menos de 5.000 habitantes, de eficiencia enerxética e contará con unha partida de 3,7 millóns de euros. Ademais, Galicia contará con máis de 20 millóns de euros para 8 novas líneas de axudas, impulsando así a economía circular dentro do eido local coa xestión de diferentes tipos de residuos. Falábamos dos biorresiduos, pero tamén os téxtiles, os aceites ou os puntos verdes. Unha vez máis, o Goberno galego realiza unha adecuada planificación poñendo a disposición dos concellos todas estas infraestructuras un ano antes de que o estableza a obriga legal. Para seguir avanzando e axudando cos concellos, podedes anunciar que, gracias ao esforzo da Xunta, Sogama contará co canon máis baixo de toda España. Isto será posible porque baixaremos o canon un 5% a todos os concellos, pasando de 69,48 euros tonelada aos 66 euros. E tamén manteremos a bonificación do 10% a maiores en todos aqueles concellos que repercutan a baixada de impostos sobre o cidadán e fagan, ademais, unha xestión sostenible dos seus residuos. Por lo tanto, estes concellos poden chegar a 59,4 euros a súa tonelada. E a maiores daremos máis liquidez aos concellos porque non aplicaremos a subida do 4% do IPC no exercicio 2022. Polo que para os concellos que cumpran vai supoñer un aforro dun 19% para os seus veciños. O que queremos con esta medida é amortiguar o impacto que terán as arcas municipais os impostos ao vertedoiro e a incineración contemplados na futura Lei Estatal de Residuos a cal nos opoñemos. Con todas estas medidas permitirase aforrar as familias galegas case que 9 millóns de euros.